A Casa da Cultura de Chantada ten organizadas para o mes de xullo unha serie de actividades dirixidas a rapaces de entre 4 e 12 anos de idade. Os alumnos do curso de monitores de tempo libre que remata esta mesma fin de semana aproveitarán esta oportunidade para facer as prácticas. Pamela Fernández, concelleira de Xuventude, danos máis detalles. Estamos preparando unhas actividades de ocio e tempo libre contemos 3 grupos de idade, 4, 5, 6 anos, 7, 8, 9 e 10, 11 e 12. Entonces, bueno, as actividades van ser xogos, manualidades, actividades ao aire libre, faremos algunha actividade na piscina. Entón, bueno, a idea é un pouco, como nunca se fixo algo así aquí no verán, bueno, ter algunha alternativa para que os nenos teñan outra opción. En vez de ter que ir fora a facer este tipo de actividades, é unha iniciativa que nos parece boa. A proposta está a ser ben recibida, tanto que xa non quedan prazas, aínda que se anima a xente a que se apunte na lista de espera, pois pode darse o caso de rapaces que se dean de baixa ou acudan só na primeira quincena. A inscripción, mira, agora mesmo xa está agotada, porque puxémolo o venres pola tarde, repartimos os folletos informativos nos colexios, e onte xa tivemos que pechar a inscripción porque xa estamos en torno aos 80 nenos. Seguramente, a xente que se quere seguir apuntando, hai unha reserva, que o mellor podemos chegar a algún neno máis, pero, bueno, a verdade é que o éxito foi total, non contábamos con tal avalancha de pequenos.